de algún xeito simbolizar a colocación, que non vai a ser física, pero sí o que se soe chamar o inicio dunha obra, esa colocación da primeira pedra do que vai a ser o Centro Galego de Fotografía. Cando nos presentábamos hai 4 anos ás eleccións municipais, eu mesmo comprometía o meu traballo e o do meu equipo coa recuperación do casco vello. Hoxe, con esta nova infraestructura, avanzamos tamén importantemente na procura desa reconquista do casco vello que entre todos e todas temos que conseguir. E nos marcamos tamén outro obxectivo onde nos comprometimos dende o Bloque Nacionalista Galego dende o primeiro momento, o obxectivo de crear unha verdadeira, por fin, e xa, unha verdadeira rede museística. Vigo tiña unha débeda histórica coa cultura que creemos que ao longo deste mandato esa débeda histórica foi xa pagada.